Queridos visitadores, estamos pasando o Nadal na Antártida. É un lugar moi lonxe de Burela, todo está cheo de neve, e o que vemos ao redor é de cor branca. Estamos en un cruceiro, un barco moi luxoso. Parece un hotel de 5 estrellas, pero polo mar. Algunas das actividades que estamos a facer estes días son O volar plano, e a submerxirse en auga moi xeada. imaginar que frío imos a pasar. Tamén estamos disfrutando da paisaxe nevada, que xa nos aseguramos que é moi impresionante e moi diferente pola que hai aí. Tamén visitamos algunha base científica. Xa sabedes que na Antártida hai moitos científicos investigando. Hoxe estamos a avistar a fauna da Antártida. Mirade, mirade! Pingüins! Hai focas! Rapaces, tenemos sorte de ver baleas. Mirade lonxe. A noite do 24 faremos unha mala cea. Onde participarán todos os pasaxeiros do barco. Vai ser unha experiencia inolvidable. O menú terá tan boa pinta como este. E vos que estades a facer para celebrar o Nadal? Un sábado nevado desde a Antártida, o alumnado de sexto A. ¡Feliz